Boas noites a Fraga! Non se escoita unha merda. Boas noites a Fraga! Bueno, é todo un placer para min poder volver a pisar este escenario que me veu medrar como músico desde os meus comezos en Muxarega hasta o día de hoxe, non? O tema que acabamos de tocar é unha muñeira que leva por título Xaínda. A continuación vamos tocar outros temas, un vals que o compuxen eu e o dediquei a esta queridísima festa da Fraga que leva título Vals da Fraga. E a continuación un tema que chamase Camiño da Cova, para todos vós.
Bueno, moitas grazas. Como os decía, unha gran lediza poder tourear na casa, no? Máis lediza se cabe, pois poder compartir escenario con estes grandes músicos, no? Como son Ciruleque, como son os fruticultores, e como non, co gran Xosé Manuel Budiño, que encima me deu a posibilidade, non, de poder compartir escenario con él. Pidovos un forte aplauso para todos eles. O seguinte tema é un tema de nova produción, un tema que va incluído neste segundo disco. Se me permitides, pois, quería adicar pois, a xente que ainda que a veces andemos a berros. Eu sei o traballo que eles fan, no? Con todo o meu agarimo vai para a Comisión de Festas. Para todos eles, un forte aplauso. E vean Roulette.
Bueno, que tal lo estáis a pasar? Ben ou mal? Aquí non se escoita unha merda. Ben ou non? Eu teño a sorte de estar aquí arriba, pero moitos anos estuve vendo os touros desde aí abaixo. E cando eu estaba aí abaixo cantabas unha canción que decía: a festa da Fraga, festa nacional, a festa da Fraga, festa nacional, la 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 la. Non se escoita unha merda, repetimos. 1, 2, 3. A festa da Fraga, a festa da Fraga, la la. Acuérdate de no empezar muy lento. 3,
Bueno, moitas grazas. O seguinte tema, penso que un tema que conocedes todos vós, é o tema que dá nome ao meu primer disco. Esta canción, ya quería dedicar con moito garimo a todo ese equipo da Cova dos Trasnos. Vai les vai. Eso sí, claro, todas las manos arriba. Vámonos con Closing.
Bueno, muchas gracias. Bueno, este tema que acabamos de tocar son Dúas Chulas, dos temas tradicionales de Portugal, que en Portugal, aparte de irse a comprar toallas e comer un bacalhau, tamén fan moi boa música. Continuamos con dúas danzas incluídas neste último disco, chámanse Danzas Sempiternas, para todos vos. Bueno, como di Matías Prat,
permíteme que insista. ¿Qué tal lo estás a pasar? Repetimos ese cántico que di. A festa da Fraga, festa nacional. A festa da Fraga, festa nacional, la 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 la. Vamos otra vez. A festa da Fraga, a festa da Fraga. A verdade é que non hai como torear na casa, é un placer. Sempre din, eu sempre escoitei que naide é profeta na nosa terra, pero eu penso que comigo pues, que se rompen todos os moldes. Moitas grazas. Continuamos. Jota da Praza da Praza da Pedra. Para todos vos.
Bueno, bueno, pois isto está chegando o seu remate, pero bueno, antes de rematar ainda vamos ter alguna sorpresiña máis. Vamos con outro tema que leva por título Cai o Cai.
Bueno, pois como vos decía, isto está chegando ao seu remate, pero dentro dunhos anaquiños aquí vai haber unhas sorpresas e agardo que recibades esa sorpresa cun forte aplauso.
Bueno, como podedes ver, aquí neste pobo temos cultura e non queremos que nos pechen, que nos quiten nada que é noso. Por eso pidemos que digan non ao peche do Monte Caxado, non á unificación de centros. E pidemos un forte aplauso para todos estes amigos, grandes músicos. Odulia, Carlos, Manolo Lamas, Xavi Soto, Permuy, María, Ana, Zulema e Miguel. E como esta non se acaba, vámonos cunha muñeira. Muñeira de Freixido. Moitas grazas e ata sempre. Eso sí, esas palmas arriba, a ver como se baila unha muñeira nas Pontes. Fuerte aplauso para eles. Odulia, Carlos, Antía, Navas,
Soto, Permuy, María, Ana, Zulema e Miguel. Moitas grazas e ata sempre.